Permítanme que hoxe empece saudando e agradecendo a presenza aos traballadores do naval que hoxe nos acompañan. Son representantes dos comités de Barreras, de Vulcano, de Isolus Naval, de Montaxes Cancela, de Paulino Freire, de Maesa, de Tecais, de Imosa, de Siasa e de Lecnaval. Eles, señor Núñez Feijóo, viven en primeira persoa a difícil situación que hoxe atravesa o sector naval. Levan meses movilizándose en defensa dun sector que é estratégico para o noso país, que ten capacidade para xerar emprego e riqueza e que non pode seguir agardando máis tempo por solucións. Porque a realidade, señor presidente, é que o sector naval está no tempo de desconto. É urxente que se adopten decisións xa, porque sin ánimo de ningún tipo de alarmismo, a situación é realmente crítica. Só no último ano perderonse 9.000 empregos. A carteira de pedidos está prácticamente baleiras. En este momento, a maior parte dos asteleiros non teñen carga de traballo. E temos claro desde o Bloque Nacionalista Galego que as solucións dependen única e exclusivamente de decisións políticas. Porque, mire, a suspensión do Tax Leaks é unha decisión que se adoptou en Bruselas e que ten un objetivo claro, que os asteleiros franceses e holandeses se queden coa cuota de mercado galego. E o que non é de recibo é a súa pasividade e a do goberno central ante unha decisión inxusta e discriminatoria que na práctica supón un novo veto ao sector naval do noso país e un intento claro por desmantelar a nosa capacidade productiva. É realmente preocupante, señor Núñez Feijóo, que non o vexamos a vostede cunha intensa axenda institucional de xuntanzas para desbloquear esta situación. Onte mesmo, o Bloque Nacionalista Galego, a través da súa eurodiputada Ana Miranda, trasladaba ao señor Almunia a situación que vive o sector naval e exixía solucións. Preguntámonos, señor presidente, con quen se reuniu vostede. Preguntámonos que opina de que a estas alturas o goberno español non teña presentado oficialmente unha proposta de Tax Leaks. Preguntámonos, señor Núñez Feijóo, si vai vostede exixirlle ao señor Rajoy que actúe con rapidez ou simplemente vai a continuar justificando os seus incumprimentos co sector naval no noso país. Pero ten tamén, señor Núñez Feijóo, vostede que explicarnos que foi das súas promesas e dos seus compromisos. Vostede, na campaña electoral das autonómicas, ano 2009, prometeu a creación dun gran centro de reparacións navais na Ría de Ferrol. Antes das eleccións municipais, convocou un Consello da Xunta en Ferrol e anunciou que se iba a presentar un plan para revitalizar proxectos industriais en Navarra. Vaya rematando. Hai poucos meses, señor Núñez Feijóo, o Partido Popular, vostede mesmo, na última campaña electoral, prometían que se gañaba o Partido Popular, Navantia tería carga de traballo e encargaríase o dique flotante. Mais gañadas as eleccións, non só incumpriron as súas promesas, sino que o PP vota en contra das iniciativas do BNG que defenden o dique flotante e que defenden carga de traballo. Incumpriu tamén vostede remate, señora Pontón, por favor. Señora presidenta, todos os acordos unánimes que nesta materia chegou este Parlamento. Agardamos, señor Núñez Feijóo, as súas respostas e as súas iniciativas ante un asunto que é clave para o futuro do país. Pedímosle tamén que, por unha vez nas súas respostas, deixe de votar balóns fora, de buscar a quen votarlle a culpa do que lle pasa a este país e asuma que a súa principal obriga como presidente da Xunta de Galiza é darlle respostas e solucións ao sector naval. Nada máis, moitas gracias. Tenga a palabra para respostar o presidente Asunto. Moitas gracias, señora presidenta. Eu tamén saúdo aos traballadores dos asteleiros galegos. Espero poder disuadir e disipar algunhas dúbidas. Señoría, en primer lugar, me parece moi ben que vostede este preocupada polo sector naval. Nós tamén. Levamos traballando dende o primeiro día cos problemas que nos atopamos no sector naval. Unha Navantia que levaba 6 anos sin un só pedido. Vostedes daquelas tiñan un pacto de goberno co Partido Socialista Obreiro Español e seguían apoyando o Partido Socialista Obreiro Español no Congreso. Señoría, no ámbito dos asteleiros públicos,
O primeiro señor día, Lobeira, chamo a orde. O primeiro día que tivemos coñecemento do expediente aberto a España, me dirixín ao presidente do goberno Zapatero, donde lle poñía simplemente que poñía a disposición todos os servicios técnicos da Xunta e tamén o sector naval, a mesa do naval, os sindicatos e os asteleiros para intentar axudar o goberno de España. O señor Rodríguez Zapatero se foi do goberno sin ni siquiera acusarme recibo. Señoría, seguimos traballando. Seguimos traballando en o ámbito dos asteleiros privados. Os traballadores saben perfectamente que a maioría dos barcos que se están facendo na ría de Vigo teñen un aval da Xunta de Galicia. Señorías, saben tamén que fomos capaces de recuperar os avales no Fondo de Garantía Patrimonial de Pimar. Saben tamén que recuperamos os fondos de formación no naval. E saben tamén que Vulcano está hoxe libre de débedas despois dunha xestión brillante do Consello de Economía e Industria. E que Factoría Naval en Marín está hoxe con posibilidades de futuro e que levamos máis de 2.000 postos de traballo salvados da crise do naval. Señoría, evidentemente isto non é suficiente. Seguimos traballando no tax lease, sin ter competencias, pero, dende logo, sí tendo os problemas. E por eso, señoría, a pesar de que o presidente do goberno anterior, o que vostedes, insisto, apoyaron durante 5 anos, nin siquiera tuvo a delicadeza de contestar a Xunta de Galicia, lle podo decir que non só non tuven unha xenda, senón que foi a miña xenda prioritaria co goberno de España, co ministro de Industria, coa vicepresidenta do goberno e co presidente do goberno. E por eso onte supervisamos, xunto co goberno de España, a proposta que lle notificamos ao señor Almunia de tax lease, unha proposta que está dende onte notificada en Bruselas, unha proposta que se pode utilizar de forma inmediata. Sí, señoría. Silencio, por favor. Un sistema homologable que está vixente a partir de hoxe e un sistema, señoría, que por primeira vez un goberno de España propón concretamente. Ahora ben, mire, o señor Zapatero sí presentou propostas, o señor Almunia, sí. E nós tamén. 5 propostas distintas, 5 borradores distintos, ningún foi admitido. Por que sempre ten a culpa España e nunca ten ninguna responsabilidade a Unión Europea? Señoría, é falso que non tiña propostas. O que tiña eran borradores do señor Zapatero e borradores do goberno Rajoy e ningún deles lle valía. Vaya rematando, ten por favor. Unha notificación, señoría. Unha notificación que espero e desexo que poña fin ao problema do sector naval para que poda competir. Unha notificación dende o día de onte e unha notificación clara para que se poda apoyar e que se poda utilizar a partir de hoxe en calquer pedido de un barco en Galicia. Moitas gracias, señoría. Réplica da señora Pontón Mondelo. Señor Núñez Feijóo, ten vostede primeiro que deixar de mentir neste Parlamento. O Bloque Nacionalista Galego sempre defendeu ao sector naval e mantivo as mesmas posicións en Galiza e no Estado, gobernara quen gobernara. Quen cambian de posición, señor Núñez Feijóo, son vostedes. Vostedes que en campaña electoral e cando gobernaba o señor Zapatero prometían e defendían o dique flotante e carga de traballo para Navantia. E agora que gobernan con maioría absoluta, absolutísima, din que non a estes proxectos. Esa é a realidade e iso é ao que vostede nos ten que dar hoxe resposta, señor Núñez Feijóo. Dique flotante, sí ou non? Que prazo lle vai a poñer a Xunta de Galiza ao goberno central para que esta decisión se adopte? Cando vai o goberno central a dotar de carga de traballo a Navantia? As súas promesas electorais, señor Feijóo. Centro de reparacións do naval, sí ou non? Era simplemente demagoxia electoral. É así como asume vostede con responsabilidade a situación dun futuro estratégico para o noso país? Creo que esas son as cuestións ás que vostede nos debe de dar resposta. E a respecto do tax lease, é que a realidade que quedou constatada onte a través dunha intervención do Bloque Nacionalista Galego a través da súa eurodiputada é que non hai proposta a estas alturas. E esa é unha cuestión clave para o futuro do sector naval do noso país. E hoxe vostede nos ven e nos di que xa hai proposta e que non ten vostede credibilidade. Hai pouco, señor Núñez Feijóo, viaxou vostede a México e nos dixo tamén que había contratos para o sector naval.
¿Dónde están esos contratos, señor Núñez Feijóo? A empresa di que non hai nada pechado, como vostede afirmou, de unha maneira, temos que decir, un pouco frívola, xogando co futuro e coas esperanzas de moitísima xente que está pendente de que efectivamente se lle dean solución ao sector naval do noso país. Cremos, señor Núñez Feijóo, que a situación é o suficientemente seria como para que vostede deixe de frivolizar e de facer escapismo político. O sector naval é a columna vertebral da industria productiva do noso país. Levamos milleiros de postos de traballo destruídos. No último ano estamos falando de 9.000 e son moitísimos máis os que están en xogo neste remate, momento. Señora Pontón. A taxa de paro que ten o noso país é escandalosa e, efectivamente, os problemas do naval están incidindo dunha maneira clara nese terreo. As decisións clave que están esperando neste momento os traballadores e as traballadoras dependen única e exclusivamente remate, por favor, do que defenda e do que decida o Partido Popular. O que vostede ten que decidir, señor Núñez Feijóo, é se quere ser útil para este país ou simplemente gracias, continuar con esa lamentable labor de delegado do goberno moitas, e de sumisión gracias, e de vender Pontón os intereses deste país. Nada máis e moitas gracias. Replicado, presidente da Xunta. Moitas gracias. Señoría, temos unha proposta notificada á Unión Europea, e volvo a reiterar, despois de múltiples reunións con Unión Europea,